son moitas as gravacións actuais nas que se inclúan as obras de Andrés Gaos para piano só, e ainda son máis excepcionais as gravacións anteriores á primeira metade do século XX en Galicia, onde o compositor sexa tamén o intérprete. Por iso, este é un documento sonoro excepcional presentando a un Gaos pianista interpretando a súa propia obra. Sabemos, un intérprete musical é un creador, pois sen o seu aporte vivo a música sinceramente non existiría na realidade, senón só no papel, ou seja, na partitura. Nembargantes, dicía Gustav Mahler, que na partitura está todo menos o esencial. Por elo, o labor do intérprete basease, sobre todo, na transmisión expresiva dunha obra, e delo depende a formación humanística que posúa. Polo tanto, o valor e aporte deste disco é o poder escoitar ao intérprete tocar a súa propia música e así acercarnos ao seu pensamento musical e sensibilidade, xa que podemos poñer o foco na súa concepción expresiva baseada nos tempos, dinámicas, acentuacións, articulacións e carácter, así como as súas fluctuacións, utilización do pedal e un longo, etc., por medio de movimentos de obras importantes como as súas suites hispánicas, Aires gallegos ou Novos aires gallegos, entre outras moitas. Todo isto, só me queda agradecer ao Consello da Cultura por acercarnos ao mundo sonoro de Andrés Gaos, un dos piares da nosa historia da música en Galicia.